En el siguiente vídeo explicamos cómo localizar y dar de alta un lector en Coja. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja e introducir o noso nome de usuario e contrasinal. Unha vez dentro, antes de dar de alta un usuario novo, é moi importante comprobar se ese usuario xa está de alta na base de datos de Coja. Esta comprobación pode facerse de dúas formas diferentes, dende o módulo Usuarios ou ben dende o caixón de busca. O módulo Usuarios tamén podemos acceder de dúas formas, dende o menú superior da intranet premendo en Usuarios ou dende o menú central da páxina de inicio facendo clic en Usuarios. Das dúas formas accedemos ao módulo de usuarios. A partir dos filtros situados á esquerda da pantalla podemos facer buscas por apelidos, correo electrónico, data de nacemento, etc., incluso por categoría, e introducir no cadro buscar o termo identificativo. Outra opción, como xa mencionamos anteriormente, sería realizar a busca dende a caixa da parte superior da pantalla. Coa pestana Buscar usuario seleccionada, introducimos parte do apelido ou nome do usuario que queremos localizar. E prememos en Enviar. Como resultado dunha busca, poden darse tres situacións diferentes. Pode que nos atopen resultados que coincidan coa busca realizada. Por exemplo, se buscamos o usuario apelido Fontela, en categoría infantil. Prememos en Buscar e o sistema amósanos unha mensaxe indicando non se atoparon rexistros coincidentes. En caso de que se atopen resultados coincidentes, poden ser varios resultados ou un único resultado que coincida cos criterios de busca. Por exemplo, se introducimos na caixa da parte superior da pantalla ca pestana Buscar usuario seleccionada o apelido González e prememos en Enviar, van a aparecer varios resultados que se corresponden cos criterios de busca establecidos. O sistema amosa nunha táboa todos os resultados atopados. Para consultar o detalle de algún deles, é necesario premer sobre o nome do lector para acceder á súa ficha. Pola contra, se especificamos máis a nosa busca e introducimos, por exemplo, Paula González, só aparece un resultado que corresponde cos criterios establecidos e o sistema xa abre directamente a ficha do lector atopado. Se cremos que algún dos resultados pode corresponderse co lector que queremos dar de alta, é importante comprobar os datos da súa ficha, neste caso nome, apelidos, dirección, teléfono, correo electrónico, data de nacemento, DNI se dispón del, etc., para cerciorarnos de que é a mesma persoa. En caso de que coincida ca persoa que queremos dar de alta, xa non será necesario crear a ficha, pois o usuario xa está de alta no sistema. Pola contra, se unha vez feitas todas as comprobacións non se trata da mesma persoa, haberá que dar de alta o novo usuario. Para dar de alta o novo usuario, hai que acceder ao módulo Usuarios. Como xa vimos anteriormente, podemos facelo dende o menú superior da pantalla premendo en Usuarios ou ben dende o menú central da pantalla Inicio Usuarios. A continuación, prememos en Novo usuario e escollemos do despregable a categoría que queremos asociar ao novo lector. Neste caso, imos crear un usuario de tipo infantil. Na pantalla, amósase o formulario de creación do novo usuario. Este formulario pode variar en función da categoría escollida. Por exemplo, no caso da categoría aula, non vai existir o campo nome. Cumprimentamos agora os campos necesarios para cubrir a ficha do usuario. Comezamos polos apelidos, como vemos está en vermello, co cal é un campo obrigatorio. O seu nome. A data de nacemento non é obrigatorio, pero sí é recomendable, podemos sacalo do despregable.
A continuación, información do pai, nai ou adulto responsable por tratarse dun menor de idade. Introducimos, por tanto, o nome e apelidos do seu pai. A dirección postal, o número, a rúa, a localidade, a provincia e o código postal. Ben, a maiores podemos introducir outros atributos e identificadores adicionais, como son, por exemplo, o curso e o grupo. Imos consignar sexto educación infantil e o DNI da cativa. Ben, pois unha vez consignada toda a información do usuario, podemos premer no botón guardar que está situado na parte superior e o detalle do usuario creado xa se amosa na pantalla. No caso de querer asociar unha imaxe ao usuario que acabamos de crear, se a temos guardada no noso equipo, dende o detalle da ficha do usuario no apartado Subir foto do usuario, prememos en Seleccionar archivo, localizamos a imaxe no equipo, seleccionamos e prememos en Abrir. A continuación, prememos en Subir. E se a imaxe está no formato correcto, xa aparecerá no espazo reservado na parte esquerda da ficha do usuario. En caso de equivocarnos na imaxe subida, podemos premer no botón Borrar, que aparecerá visible no momento de cargar a imaxe. Sae unha mensaxe de confirmación que debemos aceptar e xa poderíamos volver a seleccionar a imaxe correcta.